O principio. Houbo unha vez unha guerra. Despois da guerra quedamos sen casa. Non importa, dixo miña nai. Temos un coche. Fomos vivir ao coche. Desde entón, vivir era viaxar. Tamén quedamos sen roupa. Mellor, dixo meu pai, menos que lavar. Bañabámonos vestidos no río e despois deitabámonos ao sol a secar. Non había luz eléctrica e daquela os ruídos da noite daban moito máis medo. Durmiamos moi preto os uns dos outros. A xente estaba triste, queimaran os libros da biblioteca. O chan estaba cheo de cristais. Tardamos pouco tempo en facernos a camiñar entre vidro e cinzas. Un día alguén se puxo a xogar. Outro día, unha nena que ninguén coñecía soltou unha gargallada. Despois houbo moitas risas máis. Un cociñeiro xa vello sentou e empezou a falar de receitas. As súas palabras quitáronnos a fame, polo menos esa tarde. Ao caer o sol, os coches desexáronse boas noites coas bocinas, coma se estivesen vivos. Estabamos vivos. Foi como unha festa. A festa do principio de algo.